Que mellor maneira de rematar o ano que facendo deporte e colaborando con quen máis o precisa. Quen así o desexe pode participar na San Silvestre de Noia, que se celebrará o próximo martes día 31. A última proba deportiva que vamos a facer no Concello de Noia e queremos animarvos a todos a que veñades a facer as vosas últimas compras navideñas e, de paso, pois vir a correr nun ambiente festivo pelas nosas rúas. A participación está aberta a calquera, posto que o percorrido consta de tan só 3 km nos que divertirse facendo deporte e contribuir a unha boa causa. Unha carreira que, como ben sabedes, é a modo festivo, non é para nada competitiva, son 3 km nos que agardamos que todo o mundo veña en familia a disfrutar desos 3 km curtiños que ademais van a valer para facer un acto solidario, que non fai falta unha prescripción previa, sino que é solamente con aportar uns alimentos para Cáritas, pois calquera pode participar desta proba. O remate da proba, os participantes que fagan a súa achega en forma de alimentos poderán disfrutar dunha chocolatada ás portas do Concello. Pois animar a toda a xente que se presenta aquí na salida da proba ás 5 da tarde, que faga a súa aportación a Cáritas e con esa aportación se lle será entregado un ticket co que podrán disfrutar de unha chocolatada acompañada de churros. Dende Cáritas quixeron agradecer ao Concello e ao Club de Atletismo de Noia que sigan a organizar este e outros eventos en favor da entidade, que neste Nadal atende a 140 familias en situación de vulnerabilidade. Agradecer ao Concello a través da Concellería de Deportes, ao Club de Atletismo, a organización, e estamos totalmente satisfeitos que sea un pouco unha proba solidaria, xa que nós este ano en Cáritas, as cifras que vos vou dar non son halagüeñas, atendemos a 140 familias, son 300 personas que durante o Nadal estuvemos atendendo, seguimos atendendo, e que entendemos que na proba esta solidaria do día seguiremos recollendo como en anos anteriores, moitísimos alimentos, que nos axudarán a empezar un ano novo, onde estaremos aí cos máis vulnerables da nosa vila, da nosa bisbarra, e axudando en todo o que podamos, porque a necesidade é grande,